son Ana e vou contarvos como utilizar a aplicación Kiri para facer fotogrametría en Android. Descárgase gratuitamente na App Store e ten unha versión de pago, coa cual se poden facer fotogrametrías con malla. Despois veredes a importancia. Nós imos usar a versión libre, por tanto, facer un scan. Simplemente temos que seleccionar a opción scan, darlle a máis e prepararnos para tomar moitas fotos do obxecto que imos retratar. Permítenos facer fotos ou gravar vídeo. O vídeo deixanos unha duración de 1 minuto. É a forma máis cómoda de realizalo. Simplemente temos que xirar e tomar claramente todos os detalles que poidamos do noso obxecto, coidando de telo ben iluminado. Unha vez que rematamos, imos darlle a subir, upload. Vaille levar aproximadamente 8 minutiños e en canto acabe avisáranos. Aí o temos, procesando. Agora, eso pode durar entre media hora e 8, 9, 10 horas, de acordo? Neste caso, era un rato moi simple, conseguímolo en 25 minutos. Cando entramos nel, o que observamos é isto. Non podemos borrarlle a parte do chan. Podemos xirar e ver. Nesas opcións de arriba a dereita, imos perfeccionar o que vemos. Basicamente, é recortar a zona e modificar contraste, iluminación, brillo, etc. Canto máis axustemos o corte á figura, máis limpo será o noso resultado final. Como vedes, é moi intuitivo. Faise todo co dedo sobre a pantalla de maneira táctil. De calquera maneira, lamento decirvos que a versión gratuita non permite grandes ou notables melloras. Unha vez que deixamos configurado o noso gusto, xeneramos un novo modelo e imos estar esperando outra vez os nosos 25 minutos neste caso. Aquí está, a copia editada. Xa solamente temos que entrar e exportala. Moi ben. A exportación, como vedes, pode facerse a nivel Pro, en ese caso incluiríamos a malla, ou o que nosotros imos conseguir coa versión gratuita. Unha exportación que nos vai dar as imaxes 2D a partir das cales se fai o modelo 3D, así como o obxecto .obj, que vai ser o noso, a nosa fotogrametría, o noso dibuixo digital. Unha vez que rematou, envíanos un correo onde lle pedimos, e nese correo dános un enlace de descarga. Descárgase unha carpeta comprimida e na súa descompresión xenéranse varios arquivos. Interésanos o .obj. As imaxes planas 2D son un batiburrillo de unha superposición de imaxes que non nos é útil, de acordo? Vale, o que facemos agora é entrar nun visor 3D, por exemplo, Tinkercad, que eu teño aquí de escritorio. Vou crear un diseño 3D, decirlle que sí, que acepto facelo nunha pantalliña pequena e minimizar as formas preconfiguradas. Nos 3 puntiños de arriba a dereita imos poder importar un obxecto, unha imaxe, que buscamos en arquivos. Como non aparece a primeira, eu o que fixe foi darlle a búsqueda en 3D e agora sí escollo o arquivo .obj. E que temos? Unha cousa amorfa e moi feocha que é unha nube de millóns de puntos identificados polas súas coordenadas e información adicional como textura, a cor e a intensidade. O que estades vendo realmente é o resultado directo do escaneado digital da fotogrametría, a combinación das fotos 2D superpostas, pero non estamos vendo o verdadeiro obxecto 3D. Para iso precisaríamos transformar a nube de puntos nunha malla. Esa malla, formada por pequenos planos poligonais, xeralmente triángulos que xeran unha superficie continua, sí sería un verdadeiro obxecto 3D, pero para iso, lamento dicilo, non nos serve a versión gratuita, témonos que ir a softwares profesionais e de pago. O que eu fixe nas aulas foi empregar Kiri para crear unha nube de puntos de maquetas que tiñamos. Os rapaces, as rapazas, xeraron a súa fotogrametría
e cunha captura de vídeo na pantalla do propio móvil describiron os elementos da estrutura, nomeadamente as partes da cuberta. Celulosa, que proporciona moi bo illamento, protexe da calor en verano e mantén a calor no inverno. Ademais, a súa fabricación é ecolóxica. Despois temos unha placa USB con aglomerado de madeira, unha membrana drenante para repeler a auga e evitar filtracións,